Imos coa información deportiva. O Porto Apóstoli regresa á competición cun título en xogo, a Copa Galicia. Mañá disputan a final ante o Estela de Pontevedra e o domingo regresa á Liga. Regresa a emoción do fútbol sala coa disputa da final da Copa Galicia desta disciplina. O Noia Porto Apóstoli mídese ao Estela e Leis Pontevedra co título en xogo e un obxectivo fixado, volver a ser campións do campeonato autonómico. O choque celebrase mañá no pabillón municipal de Deportes de Lugo. O esférico comezará a rodar ás 6 da tarde. Esta é a quinta final seguida que disputan os noieses da Copa Galicia e o equipo pode sumar o seu cuarto trofeo, xa que se impuxo en 3 finais, perdendo a primeira que xogou. O equipo afronta este encontro ante o Leis Pontevedra con gañas e ilusión, nunha campaña que non está a ser fácil para os da Vila de Noia. E pouco despois de xogar esta final da Copa Galicia, o Noia Porto Apóstoli afronta a xornada 26 da Primeira División cun encontro clave na súa loita pola permanencia. O domingo recibe a visita dun rival directo, o Quesos Hidalgo Manzanares. Os brancos chegaron ao parón no 14º lugar da táboa e empatado a puntos co penúltimo e equipo que marca o descenso, o Ribera Navarra. Os dos conxuntos teñen 22 puntos e esta fin de semana os noieses queren romper esta igualada vencendo a Manzanares na casa, no Agustín Mourís. A evolución do Porto Apóstoli nas últimas xornadas estaba a ser positiva. Conta cun balance dun empate, 2 vitorias e 2 derrotas nos derradeiros 5 encontros, pero chegou ao parón caendo na súa visita a Son Mox. O Palma Futsal non deu moitas opcións aos brancos, que plantaron batalla no feudo balear. Agora o conxunto dirixido por David Palmas quere recuperar o camiño da vitoria para situarse un pasiño máis preto da permanencia. Non o terá doado, xa que Manzanares tamén precisa sumar, xa que acumula 4 derrotas seguidas, xeira que quere cortar. O que non queren repetir os noieses é o resultado do encontro da primeira volta, no que a vitoria foi para os de Ciudad Real por 2-0. Este domingo, a 1 da tarde, as gradas do Agustín Mourís encheranse para animar o Porto Apóstoli neste vital duelo ante o Manzanares.